co obxectivo de aglutinar a todas as persoas do Val que amasen a nosa tradición, co obxectivo de recuperar e difundir as tradicións e costumes galegos. E así se puña en marcha este proxecto que comezaba co grupo de pandereteiros. Pouco a pouco ia crecendo a asociación e nacían a sección de baile, as pandereteiras, a charanga, o grupo de nenos e a banda de gaitas. Dende aquela ata hoxe sumáronse máis de 50 persoas a este maravilloso proxecto cultural. A demanda social fai que tamén se constitúa a Escola Candaira con sede en Castrelo do Val, onde varias persoas reciben formación no ámbito da música e do baile tradicional. Nestes anos, o grupo ten participado en diferentes actuacións por terras galegas e mesmo portuguesas. Compre destacar a Romaría Raigame, o Orgullo Gaiteiro, o Ben Respiar ou o Festival Internacional de Rebulir, entre outros. Hoxe é un día de grande ledicia para o grupo, non só por estarmos de aniversario, senón tamén por poder mostrar o traballo destes anos. A mostra que imos ver hoxe é de Candaira no seu conxunto, con todas as seccións e todas as persoas que actualmente forman parte do grupo. Deixo vos co Paradán de Vidallón e Muiñeira do Carballal.
Vaya